Bueno, agora vamos proceder a ter unha mesa redonda. Por favor, os 4 poñentes que tendes despois, se vos poñedes por aquí despois, pois perfecto, vale. Se queredes ir pasando xa, eu vos ir adelantando unha cuestión xa, mentras vos vades preparando, e é que este último proxecto que nos presentaron agora e que xa é un modelo de éxito en outras partes de Europa, para mí non é só un modelo de medioambiental, sino que é un moi bo proxecto de promoción económica para o comercio local. Este tipo de sistema, tecnoloxía agora mesmo só permitía facelo en grandes centros comerciais, pero agora podemos leválo ás calles, co cal o podemos levar ao comercio local do noso concello. É un proxecto que está aí en riba da mesa que eu personalmente creo que ten moito recorrido, é moi novo, a tecnoloxía de fai moi pouquiño tempo, pero que ten moito recorrido. Si vades pasando e vos sentades xa, vos vou comentando algunhas preguntas que teño por aquí preparadas. Me voy adelantando. Moi ben, pero voulle dando. Unha das cuestións que nos surgen cando pensamos en implantar sistemas de control a cidadanía, e saliu varias veces ao largo da mañán, é o tamaño da población. É dicir, Galicia ten unha dispersión poblacional importante, temos centos de miles de núcleos de población, co cal todo este tema da xestión dos accesos, creo que tamén debe de haber unha política de, decimos aquí, sentidiño. É dicir, que todo isto habrá que irlo acomodando, supoño, que aqueles espacios poblacionais, aqueles asentamentos poblacionais con máis población, priorizando, e deberíamos de ter algún outro tipo de solucións para a xente que non está dentro desas agrupacións. Entón, bueno, a primeira cuestión vai por aí, como debemos de acometer de un principio, se temos que ir desde un principio a por todo, ou debemos de ir acometendo isto por parcelas. Sí, un poco yo lo que veo es que de alguna manera dentro de lo que es el histórico de reciclaje, pues vamos viendo cómo distintas acciones, como es la implantación de un contenedor nuevo, hay una evolución y a partir de esa evolución hay que realizar distintas acciones, como puede ser pues, la identificación, como puede ser la bonificación, y hay que ir dando distintos hitos. Entonces, dentro de esto que comentas, Manuel, yo lo que sí que veo es que de alguna manera tenemos que tener un plan, ¿vale? Porque dentro de ese plan, con unos objetivos, que es alcanzar las tasas de reciclaje, los objetivos está claro, pero tenemos que tener ese plan. Y dentro de ese plan, por ejemplo, yo uno de los primeros pasos veo la agrupación de contenedores, sin necesidad de implantar tecnología, sobre todo para los o las poblaciones más pequeñitas, de alguna manera buscar cuál es el método que mejor funciona, ¿vale? Entonces, agrupar contenedores yo creo que es un paso muy sencillo que podríamos dar. Otro paso es cómo identifico a la ciudadanía, qué posibilidades de identificación hay. Si ya les estoy enviando alguna carta o ya están inscritos en algún padrón, pues de alguna manera tendré que analizar todo ese tipo de información. Entonces, yo soy de la filosofía de soluciones sencillas, lo más sencillas posible. Al final, este tipo de tecnología está muy bien y funciona, pero previamente hemos tenido que dar unos pasos, ¿vale? Y una planificación. Yo creo que es importante esos aspectos a tener en cuenta. Bueno. Antonio. Bueno,
desde o meu punto de vista e que a experiencia que temos en Coregal, que recollemos en 36 concellos de tamaño medio pequeno, actualmente o gran problema que temos é que na maior parte do rural de Galicia todavía non hai contenedores amarelos. O sea, aínda non está implementado en toda Galicia no rural as recollidas selectivas. O sea, teremos que dar primeiro o paso de ter implementada a recollida selectiva e agrupar contenedores antes de empezar a pensar en tecnificar o que é o rural. Penso que se terá que chegar primeiro a zonas de concentración xeográfica, aí sí se poderá avanzar nas grandes, medianas cidades con estas tecnoloxías e na parte máis rural temos que chegar ao que non hai, que non hai contenedores. Todavía hai moita Galiza sin contenedores amarelos, sin contenedores de cartón, non falemos, de logo, de recollidas de voluminosos, segregados, nin outras cuestións. E, por suposto, da orgánica, de momento, é algo testimonial. Queda moito traballo para facer na base, falo do rural, nas pequenas poblacións dos 323 concellos, pois dos 36 que levamos nos, podo dicirche que máis da mitad deles teñen moitísimas carencias de contaminación en toda a zona rural. Algún non ten nada. Pero vos tendes moita experiencia nunha fracción concreta que está moi ben asimilada, ainda que traballades con outras fraccións e tal, pero dentro desa experiencia, como vedes o tema da necesidade da identificación de quen fai ese depósito? Non me refiero só a nivel particular, sino tamén a nivel comercio, etc. Bueno, aí entramos noutro parámetro. A nivel comercio e sobre todo a nivel industrial, por suposto, os concellos deberían xa empezar a cumplir, que van algúns con moito retraso ca lei, e deixar de recoller nos polígonos industriais. O sea, creo que a lei é moi clara, o residuo industrial non é de competencia municipal e todavía se está recollendo moitísimo residuo industrial, moito plástico industrial, moito cantón industrial, moito residuo peligroso que se recolle en contenedores na rúa mezclado coa fracción resto, que non debería estar. E na parte comercial bótase moito de menos que se defina moi claro que é comercial e que non. O sea, un McDonald's é un residuo comercial ou non é un residuo comercial. A Tasca Manolo é un residuo comercial e por que o McDonald's non é un residuo comercial. Entonces, a hora de ser gestor e de saber que, como hai que recoller, penso que os concellos teñense que espabilar moito e adaptar as súas ordenanzas, porque é o primeiro ter claras as ordenanzas municipais para sacar despois todas as licitacións, porque non despois os xestores nos encontramos con moitísimos problemas. Moi ben. E unha cuestión que era o que comentaba antes. Para vos, os incentivos. Os incentivos, efectivamente, van a unha parte da población que non está concienciada ambientalmente, non? Que conocedes outras experiencias en outras partes do mundo. Canto de importante é? Hombre, eu, como comentábamos antes, non? Eu creo que a xestión de residuos está cambiando, non? E xa non podemos seguir, depois de 25 anos que levamos facendo recollida selectiva, que se teñamos estas cifras que estábamos falando esta mañá, non? Que teñamos un 20% de recollida selectiva efectiva depois de 25 anos de grandes esforzos. Está claro que falta moita contenerización en moitos lugares, pero que temos que primar, primeiramente, por darlle un bo servicio ao ciudadano, facer unha estructura adecuada de contenerización con islas ecolóxicas completas e, sobre todo, para eses xentes irreductibles, non? Que parece que non van con eles as leyes ou non van con eles a concienciación ambiental, pois atraelos a través de gravámenes sobre a tasa de residuos, que coñezan realmente canto costa o servicio de recollida de residuos que se lles presta,
para que realmente teñan a coñecemento suficiente para decir, oye, a mí isto estáme costando. Cando lles vas ao bolsillo as persoas sempre reaccionan, non? Entón eu creo que ao perder ese anonimato, como falábamos antes, o establecer incentivos, bonificacións na tasa, vai a traer que moita xente faga ese esforzo que moita xente está facendo. Realmente temos que saber que a maioría da cidadanía fai a separación de residuos en orixe, non? O que pasa é que todavía falta conseguir alcanzar eses umbrales que deberíamos de haber alcanzado xa, non? Como podemos alcanzar? Pois a través de incentivos, non? Xa sean económicos, xa sean gravámenes de pagar máis porque non estás facendo unha correcta separación en orixe, ou xa sea, de alguna maneira, controlando como podes acceder a eses contenedores, non? Non pode ser que ti sigas depositando a basura da maneira que ti queiras, sin ningún tipo de control de horario, de como separas ou como entregas a basura, porque hai moito esforzo detrás de moito persoal da administración, de empresas privadas, de xestores de residuos que están facendo todo o posible porque a basura non acabe enterrada nun vertedoiro, e de alguna maneira temos que empezar a controlar cada vez máis porque as tecnoloxías están aí, o conocemento está aí, e temos que facer o posible para que a xente se sinta motivada de como ten que facer as cousas para que o proceso que ven despois de valorización e de tratamento sea o máis sinxelo posible, non? Non sei se tendes alguna pregunta. Sí. Hola, son Ana Belén de Tomiño. Bueno, máis que pregunta é unha, non sei, dúbida que falando destes sistemas de premios, a mí me surxe, bueno, é que estou extremadamente contra eles porque a mí nadie me dá premios por cumplir as normas de tráfico. O premio é salvar a miña vida e a vida dos demais, o mellor, non? E, bueno, xa me estou imaginando, non te quero criticar, pero é que se me estaba ocurrindo co exemplo que puxeche dos colexios, que me parece un xogo divertidísimo, ademais, pos colexios, pero xa me estou imaginando eses pais que o mellor non tiñan pensado comprar ningún tipo de latas de refresco a vaciar os supermercados de lata de refresco para gañar eles o concurso ou o premio, non? Penso que iso, nun mundo ideal onde todo o mundo fixera as cousas que se deben facer, pois funcionaría, pero así creo que non funcionaría moi ben. E por outra parte, tamén creo que hai en países que o utilizan e ao final quen recicla pois é xente que o típico que quere recaudar monedas e hasta lle dan a lata para que vai a recaudar monedas. O sea, sistema pobres ricos. Sí. Home, de alguna maneira xa che digo, é que isto é un proxecto piloto. A fin e a cabo, a recompensa, a bonificación que nos queremos implementar é unha bonificación sobre o pago da tasa de residuos que vamos a ter que implementar a partir do 1 de abril de 2025 en todos os concellos. Cando todos temos na casa claro canto pagamos de luz, porque temos un contador, canto pagamos de auga, canto pagamos de internet, ou canto pagamos por diferentes servicios como Netflix. Pero naide sabe o que pagas e lle preguntas a maioría de xente, oye, canto pagas pola xestión dos residuos que generas? No momento que teñamos claro canto costa a xestión deses residuos que estamos xenerando, xa sean máis ou menos, se teño boa conciencia e trato de reducir ao máximo posible o volumen de residuos que genero, pois pagarei menos que aquel que está consumindo desbocadamente e xenerando gran cantidad de residuos. Ao fin e ao cabo, pago por xeración vai buscando iso, non? Bonificar as persoas que fan un consumo responsable de calquera necesidade que poida ter na súa vida frente a outras persoas que non teñen esa conciencia. E máis aínda, se ti estás facendo un esforzo, xeres o que ti xeres de residuos, polo menos se estás a facer o esforzo de separar en orixe, o proceso que teño despois de tratamento é moito máis fácil e económico, moito máis eficiente. Isto é un proxecto piloto para demostrar a tecnoloxía e como podemos atraer a xente a que poida facer a correcta separación dos seus envases nos contenedores de envases lixeiros ou de vidro, non? O que eu busco, ao fin e ao cabo, que buscamos que a tecnoloxía aplicar descontos na tasa de residuos.
ti vas a ter que facer a gestión dos residuos sí ou sí, generes máis ou generes menos. O que quero bonificar o quero que fai as cousas ben frente ao que non o fai ben. E que non paguemos todos o mesmo. Non pode seguir pagando unha tarifa plana a xente que está facendo ben as cousas frente a xente que está intentando facer un esforzo para poder separar contra aqueles que nos mezclan todos os residuos e entréganos nas baterías de contenedores de calquera maneira, incluso deixando fora dos contenedores, etcétera, etcétera. O que buscamos ao fin e ao cabo é ter bonificacións, pero na tasa. Non é o mismo pagar 50 euros ao ano por unha unidade familiar que pagar 300. Cando ti che digan, oye, se non utilizas os contenedores de selectivo, vas pagar 4 veces máis que aquel que sí que está entregando os contenedores, os seus residuos nos contenedores adecuadamente, non? Xa te digo que é un proxecto piloto, que é unha forma de incentivar tamén o comercio local, de que estas plataformas grandes que todos coñecemos, que afogan o pequeno comercio, que tamén reciban un fluxo de clientes que poidan consumir nas súas tiendas. A fin e a cabo, ese é un proxecto piloto para atraer a concienciación, os hábitos de reciclaxe entre os nenos e as familias deses colexios, pero non o objetivo desto non é estar recompensando con incentivos constantemente os ciudadanos, senón buscar o pago por xeración e aqueles que están facendo unha correcta separación teñan bonificación frente ao que non a fai, non? De todas maneiras, a realidade xa temos. O que pasa, na actualidade xa sabemos. A alternativa que hai aos incentivos, e os concellos sabedilo ben, é o control e a sanción. Si como concello podedes optar por calquera das dúas vías. Ou ben os incentivos, ou ben o control e a sanción, ou ben as dúas cousas. Pero o que está claro é que en outros sitios onde se optou por isto, tamén é verdad que tamén hai un control exhaustivo e tamén se está sancionando a xente que fai mal. Claro. As dúas cousas teñen que ir unha... Hola, boas tardes. Son José Antonio Pena, son fabricante de contenedores de lixo aquí en Galicia. Como falamos de incentivos, a min gustaríame someter a reflexión a necesidade de incorporar criterios de compra pública verde nos investimentos que fai a administración pública en materia de mobiliario urbano, por exemplo, porque sería moi estimulante para o sector empresarial, para a innovación, para o I+D, estar sometido a criterios de calidade en este sentido, de tal xeito que, sin caer na restricción da competencia, é dicir, favorecendo a concorrencia competitiva, pero que poidera haber estímulos para as empresas que intentamos estar en vanguarda a nivel de eficiencia ecolóxica do produto, etc., ou do sistema en cuestión, e poder ter unha situación de contratación equivalente a que pode haber en outras comunidades autónomas ahora mesmo. É dicir, tampouco se trata de inventar nada, simplemente de homologarnos os territorios que en este senso van a vanguarda. Nada máis, non sei cal é o voso parecer. Moitas grazas. Antonio, Juan Carlos. Bueno, a mí todo o que sean cláusulas sociais ou cláusulas medioambientais na contratación ou nos concursos, estou a favor, só faltaría. Sí, eu creo que é unha das claves. De feito, creo que a administración é a primeira que ten que dar exemplo, fomentar esa economía circular real, non? Que hai hoxe en día un montón de subproductos de todo este proceso de tratamento dos residuos e da reciclaxe, que estamos dicindo, incluso a reciclaxe dos propios contenedores, non? Ao final da súa vida útil, que se poidan convertir en outros subproductos. O primeiro que ten que dar exemplo é a administración pública, non? Fomentar a compra de subproductos procedentes de materiais reciclados, non? Eu estou totalmente de acordo contigo, porque iso vai incentivar a economía e polo menos darlle saída, non, a eses produtos que de feito non considero os residuos, senón son materias primas que hoxe en día temos coñecemento suficiente, temos tecnoloxías capaces de reconvertiros, darles unha segunda vida e volver a introduciros na economía, non? Eu estou totalmente de acordo contigo, José Antonio. Acaba de haber un foro fai pouco, non? Xose, sobre o tema de compra sostible, as
todo o que tamén se vos marca como normas aos concellos de como hai que comprar e como hai que comprar desde a administración pública, sobre todo con máis se recibes axudas europeas. Temos lo que deixar aquí, sinto moito, moitas gracias.